A editorial Ugin e Munin vende publicar a historia do bondadoso vello e da fermosa moza de Italo Esbebo, pseudónimo de Aaron Héctor Smith, un escritor de Trieste, nacido no 1861, pero que realmente recibiu o seu recoñecemento unha vez falecido. Esta obra en concreto, con traducción de Isabel Soto, foi publicada póstumamente no 1929. No seu momento pasou eso totalmente desapercibida toda a súa obra. Publicou unha primeira obra, logo tardou varios anos en seguir publicando, logo botou anos sin publicar nada. Neste caso, a historia pues, dese vello adiñeirado que coñece a unha moza no tranvía de Trieste e que considera que vai ser a súa derradeira oportunidade para o amor, bueno, digamos que ilusiónase por eso.